magoámonos. Nós, que temos silveiras nas botas e as dedas agrétanse de percorrelo incerto sen xamais deternos. A extracción das espiñas convértese nun baile. Circula o sangue ao danzar, circula a enfermidade en brincos, pé con pé sobre a cicatriz. Desde a ventá que camufla deteñome nas mozas que viven ao lado. O lugar onde cociñan está en fronte do meu, a súa fame en fronte da miña. Saio da ducha co temor a que perciban a silueta adolescente, os trazos que conforman a nudez, tanta vertixe, cada unha das dúbidas. Cada verán vexo o mar con menos nitidez. As ondas mestúranse de tal xeito que ignoro onde rompen. Diríxome a el como quen despois de tropezar e magoarse escapa. Ás veces dubido onde se sitúa o eixe que o separa do ceo. Ás veces abro moito as pálpebras procurando os anacos arrincados. A distancia entre nós aumenta. Tamén o insecto da córnea. Daquela é preciso somerxerse, inventariar a quietude do fondo. Ensináronos a cortar o animal, dividir o alimento e enterrar as sobras. Non mencionaron a propia devoración. O monstro que habita dentro. Así, moi boa tarde. Moitísimas grazas por achegarvos hoxe aquí a presentar este desenfoque de Noelia Gómez, editado por Apiario, como sempre exquisitamente editado, pero sobre todo exquisitamente escrito. Quisemos comezar un pouco así para metervos na atmosfera, non? Porque moitas veces imos a presentación dun libro, escoitamos falar sobre o libro e levamos unha idea que non sabemos, non, que pensar. Entón, dixemos, pois empezamos recitando os poemas, pois o vídeo, e así, non? Espero que entrasedes un pouquiño nesta atmosfera que é un pouco somnámbula, non? Do desenfoque. Noelia creo que vos quere comentar algo do vídeo e despois imos conversar un pouquiño, pero sobre todo imos recitar, porque Noelia leva 2 presentacións todas de conversa. Está farta de falar do libro. Non está farta, pero dixemos así, optamos por este formato esta vez. Entón, cando queiras. Boa tarde a todas, a todos. Bueno, acabamos de ver o vídeo de presentación de desenfoque co que lanzamos este libro ao mundo, que foi feito por Jesús Andrés Tejada, con moitísimo... Podemos aplaudir. Con música de Rui Greña, que está aí, e hoxe nos bota unha man co son, montamos aquí para este pequeno recital. E nada, quería agradecer a Silvia por estar hoxe comigo aquí nesta presentación e por estar tamén antes de que o libro fose libro e agora que o libro el libro, tamén a Jesús, que non está aquí, pero por facer todo este traballo de vídeo, non? E de o desenfoque ao visual, a Rui, que está agora aí, tamén por compoñer o son, non? E axudarnos en todo isto, a Librería Cartabón por acollernos nesta presentación,
que é verdade que é unha gozada ter un lugar como esta libraría nesta cidade, non? Este encontro da cultura galega. Bueno, a Libraría Cartabón é unha referencia, así que tamén parabéns por todo o vosso traballo que facedes. Sí, moitas grazas, porque sempre nos acollen. Claro, sí, sí, así que nada, iso que quería decir ao principio. Bueno, pois agora imos falar do libro. Ben, eu cando lín por primeira vez Desenfoque, eu ia lendo segundo as súas, ten un libro que está estruturado en partes, en diferentes partes, e outro día, cando estábamos en Pontevedra, estaba Daniel Salgado e iniciamos unha conversa sobre o libro. Daniel Salgado comentou que para él era un único poema, que para él Desenfoque era un único poema, pero que estaba, pois, fragmentado. Eu non lín así o libro, nen son capaz de lelo así, porque despois de que lo dixo, puxeme a ver, bueno, pois vou non ler así, a ver, eu non o vexo así. Pero eu quería preguntarche, porque nese momento, cando ele fixo ese comentario, non se falou do tema e quedoume aí como espiña, un día teño que falalo, pois xa o falamos aquí en público. Se non todo o libro, como un único poema, se as partes son series, non? Son cada parte un único poema fragmentado, ou non, ou xurdiron máis como poemas con entidade en si mesma, sabes? Que nos contes un pouquiño esa cuestión da elaboración. Pois xusto que mencionas iso, a verdade que non me lembraba, non reparei moito nese comentario, porque como distí, pasou así desapercibido, pero é certo que ao principio, cando eu quería escribir sobre Desenfoque, como ten que ver coa visión, e a visión non ten partes, sí que quería escribir un libro continuo, sen partes. Pero logo non. O propio proceso de creación e os propios textos foron atopando as súas partes. Entón, hoxe en día, para o meu punto de vista, sí que ten partes. Non? Sí que estas 4 partes diferenciadas, que son as cegas, a enfermidade, o invisible e a analepse, sí que son... Lógicamente hai un continuo entre elas, non? Sí que hai unha conexión, pero sí que son partes ailladas do Desenfoque, que é algo que conecta. Que parte se armola primeiro? Como aparece este libro? Porque xa sei que é unha pregunta moi tópica, pero sempre hai moita chicha en como os libros aparecen. Ás veces é anecdótico case, non? Como unha comeza un libro, non? Pois este libro xorde dunha maneira moi especial, porque xorde na padiola dun hospital, cando estaba sendo intervida dunha operación, era unha operación de un ollo, entón tiña anestesia local, e claro, estaba sendo consciente de todo o que estaba acontecendo. E aí, nese estar aí deitada, de repente souben que iba a escribir iso. Entón todo o que aconteceu e todo o proceso de recuperación e de afrontar iso foi coa mentalidade de vou escribir isto. E xorde aí. Entón, a primeira idea de escribir sí que ten que ver coa primeira parte, non? Como está construído, que ten que ver co diagnóstico dunha enfermidade, coa recuperación, coa viaxe polos espazos de novo, os espazos interiores, exteriores. Entón, sí que ten que ver máis con unha enfermidade individual. Logo non. Logo xa vai máis ao colectivo. Xurdiu aí e despois as outras partes foron aparecendo e xa tiñan esta estrutura, non? Contanos un pouquiño despois como foi a elaboración do, sabes, do que é todo que é o entramado, non, do libro. Sí que é certo que ao principio fixen unha especie de esquema, non, de vale, quero escribir sobre este procedimento da enfermidade, quero escribir sobre a enfermidade das mulleres e sobre a sociedade digital, que tamén é un desenfoque. Entón, sí que estaban esas 3 partes elaboradas. E despois a última parte, que analepse, a última parte non xurdeu logo, así, dunha maneira moi bonita, sí, pero xurdeu así. Entón, a resposta á pregunta sería que sí que había unha certa estructura do propio libro, pero logo tamén
liberdade, non? Os textos foron levando as propias partes ata que apareceu, bueno, a última parte tamén. Apareceu antes ou despois de que xa estivese nas mans de apiario? Porque ás veces pasa, non? Ás veces mandas un libro non? E despois de estar nas mans das editoras ou tal, resulta que, ai, pero que tiña esta parte tamén. Non, xa me aches con 4 partes. Sí, non cambiei nada. Nada. Algún verso que miramos, de feito, pero non estaba así. Xa estaba pechado, levaba un ano pechado xa o libro, e entón xa non había moito que cambiar. Eu sentío así, non? Logo de 5 anos escribindo, pois os propios textos xa estaban pechados. Claro, iso era, está ben que menciones os 5 anos, que é algo que comentaba Antía Otero na presentación que se fixo do libro en Santiago de Compostela. Comentaba que Noelia é unha poeta desas demoradas, non? Que pasa tempo, e iso notase. Eu quería preguntarche que hai neste libro do Xiro, do anterior libro, non? Porque aínda que pasen, eu cada vez penso máis que todas as persoas escribimos sempre do mesmo. Eu creo que escribamos do que ao final sempre estamos escribindo do mesmo, todas as persoas, e as que pintan do mesmo, e as que fan filmes do mesmo. Entón eu quería saber como trazas o camiño entre o Xiro e este libro. Ambos libros parten de un concepto. Eu sempre pensei, quero escribir sobre o Xiro, e saí dunha maneira natural. O Xiro, e o título sempre estivo aí, non? Logo foi aparecendo o Xiro, pero o título estaba aí. E con Desenfoque foi o mesmo. Sentía, quero escribir sobre o desenfoque, e apareceu, non? Entón, en ambos procesos creativos aconteceu así, non? E logo, en canto ao contido, ambos conceptos teñen que ver co movimento, non? Porque o Xiro, bueno, o Xiro, lóxicamente, pois, entendémoslo, pero desenfoque tamén é un movimento, unha fotografía desenfocada, unha fotografía que non está nítida, unha fotografía que, bueno, que se está movendo, ou que o ollo, que a saca se está movendo, ou non hai unha nitidez. E logo tamén penso que en ambos libros está a cuestión do espazo, non? De escribir sobre os espazos. En o Xiro, bueno, a casa estaba moi directamente, aquí igual non tanto, pero sí que están os interiores e os exteriores. Non está mencionado tan directo, pero estamos nunha casa en moitas ocasións, en distintas casas, pero estamos e sabémolo. E iso que ten, bueno, moitas xa coñecedes a escrita de Noelia, non? Pero para que non a coñezades, a escrita de Noelia é bastante depurada, non hai moita sintaxe, non hai moito, non hai narrativa, non é discursiva, pero aínda así sabemos onde estamos, de alguna maneira, non? É como que é como se fose un pouco impresionista, non? Un cadro así impresionista, pero que sabemos perfectamente o que nos está, non? Indicando esas pinceladas. Eu vexo neste libro respecto ao Xiro como unha voz túa moi propia, máis asentada. Ti velo así ou non? Porque ás veces non, a persoa que escribe de dentro non o ve igual ou non ve iso. Entón, pois quería saber como te sentes coa túa voz de agora deste desenfoque. Eu tamén o vexo, non? Igual a voz de Noelia con 23 anos é diferente, non? Que a voz de agora. Pero sí que é verdade que neste libro descubrín aproximarme máis ao texto poético en sí, non? O Xiro foi un primeiro libro que me acompañou moito, non? Pero Desenfoque acompañoume moito máis tempo e creo que afondei moito máis nos propios conceptos, non? Intentando, pois, chegar aí tamén ao social, que o Xiro tamén estaba. Por exemplo, unha cuestión que non comentei antes, na comparación, en o Xiro xa estaba a cuestión do feminismo, por exemplo, na segunda parte, o eixe, as mulleres da casa, as nosas nais, as nosas aboas, non? Esa idea de romper, non? Con algo que nos é imposto, e aquí tamén volven estar elas e están cando están enfermas, non? Aquí neste libro están as enfermas e moitas veces as mulleres que tamén estamos invisibilizadas, non? Nesa
doenza. Entón, as protagonistas de ambos libros son mulleres que intentan, pois, alzar a voz. Aquí, outro día, cando falabas disto, comentabas que neste libro comenzamos desenfocadas e acabamos enfocadas. Eu quería decir, ti mentres oías escribindo pensabas que aí ia haber ese final en que a nitidez aparece ou apareceu polo camiño, sabes? Non sabía como iba a rematar e xa che digo, durante moito tempo había 3 partes, entón realmente rematábamos desenfocadas. Pero logo apareceu Analepse, que para mí é unha parte moi especial, que apareceu aquí, en Vigo, e de alguna parte sí que apareceu a nitidez con ela. E aquí sí que creo que ten relación, comentaba outro día o crítico literario Ramón Rozas nunha recensión que fixo sobre o libro en El Diario de Pontevedra, que Analepse era unha volta casi ao xiro, non? No sentido de que está o natural, que está a contacto pois con o mundo vegetal. Sí que é verdade que aparece ese tema, non? Que ao final é o que enfoca, pero aparece o amor humano, lóxicamente, pero tamén aparece o amor ao natural, e ese amor e esa verdade é o que nos enfoca para min, e iso aconteceu aquí en Vigo. Moi ben, pois antes de que recitemos, contanos un pouquiño con Apiario, como foi, se xa pensaras en Apiario como non, porque eu sei que para ti este era un libro como moi especial, que non querías facer calquera cousa con ele, o sea, non que fose pois moi coidado, moi tal, e así foi, pero vaya, que quero dicir, como pensaches xa de primeiras en Apiario, como foi o proceso de edición, etcétera. Se nos contas un poquinho, e a portada, despois falamos disso. Sí. Pois a verdade é que, como comenta Silvia, era un libro que falaba sobre a visión e onde o propio libro como obxecto era importante. Entón eu sempre pensei que este libro tiña que publicarse con Apiario precisamente por iso, non? Porque todos os libros que publica non hai un que sexa igual que outro, e este libro non era un libro de colección, non? Que tivesen a mesma capa. Entón, realmente eu sí que lle propuxen a idea, non sabía que era complicado porque Apiario, para que non coñecen o editorial, que publican entre 3 libros ao ano, tamén dan cursos de escrita creativa e fan outras cousas. Entón, claro, os libros que publican cada ano son moi seleccionados e eu sabía que podía ser que non encaixase no seu catálogo. Ademais, justamente se publicou no seu 10º aniversario, que tamén era moi significativo, entón quedei contenta. Non sei se pudechedes ler o libro todas ou non, pero un detalle moi bonito que sí que foi algo das editoras de Antía Otero e Oreste Embrás é a tipografía que aparece no libro, que é a tipografía propia da oftalmoloxía, non? Esta tipografía que cando vamos a oculista a que nos revise a vista, non? Esa de a tábua de Snellen, que tamén aparece aquí no propio libro, utilizaron, non? Bueno, estou moi contenta porque é un libro que as propias follas son moi gordas, non? Ese tacto, e cando non vemos, cando temos un problema visual, o tacto é importante, non? Entón tamén cuidaron aí ese detalle, e logo a foto de portada que está aquí, que trouxemos aquí. Trouxémola témolo como unha santa aí. Decir que a primeira vez que sae da casa. Entón, vai ser a primeira vez. Alzas, agora vir para outra casa como facían nas parroquias. Esta foto saqueina en París, está aquí posto, creo que era o 2 de decembro de 2023. Estaba con miña irmá que está aí e con Rui, estábamos en París e pasamos por unha galería, Iris Gallery, que
había ollos así no escaparate, entón impactóme moitísimo e tuvimos que entrar. Aí foi onde tiramos esta foto, que ademais é unha foto do meu ollo esquerdo, que é onde a miña enfermidade visual está máis avanzada, entón quería escoller xusto esta foto e foi así. Eu nese momento sí que ao sair aí mandeille a Antía esa foto de mira, acaba de pasar isto, entón foi como boa. Esa foto igual xa estaba aí na mente de que iba a ser a portada, como desenfoque iba a ser o título. Sempre foi algo que cando apareceu xa non se foi. Moi ben, pois moitas grazas, Noelia. Non sei se alguén quere preguntar algo, comentar algo antes de que nos poñamos aquí a recitar. Nada, quedou todo clarísimo. O corpo todo coberto. Na fronte, o metal suxeita as pálpebras, impedindo o peche. Alguén agarra as miñas mans e pronuncia o frío. Di que pense en algo fermoso. Imagino a escrita. Este é o inicio. Este é o inicio. As luces marcan a duración. Primeiro verde, despois amarelo. Primeiro verde. Tes que permanecer o máis quieta posible. Recomendan as voces do redor, mentres falan do tempo e as súas lentitudes. A cada minuto introducen lágrima. No centro hai ferros cravados, sei que están aínda que non o sinto. Desa maneira aprendo a engulir o corte oculto. Unidade de medida de todas as dores. A enfermidade é un tigre famento. Ningún robo detén a súa ira. Un feixe de dardos no estómago. Con que rabia lle abrimos a boca de onde as uñas. O nervio alimentase no interior da mesma forma que raíces. No rastro da fuxida brotan flores silvestres. Ofrenda dun exilio. Afundiuse a luz tralo regreso. O brillo das estrelas pegadas na parede. A tensión dos filmes de misterio. Oriéntome as apalpadas. O espazo de cada obxecto, milímetros que separan. A comprensión destrípase na noite. Na penumbra veciña rega as plantas do balcón. Non hai raio que ilumine a verticalidade das follas, o esplendor da súa viveza. Inspirar candelas é o vínculo que busco, alzarse cara a un lugar de oxígeno, na opacidade que me fai pétalo, no instante previo de romper. Paso días no cuarto coas persianas baixas. A cada minuto introduzo lágrima. Prohibido o exterior. As agachadas, o caderno. Anotar no papel o que ferve. O poema nace na sombra para coidar a exactitude do visible. Os dedos guían cada signo. A epiderme accedendo ao núcleo da ferida. Alí construir o corazón do desenfoque. Ao subir a febre coidábasme na cama grande. O camisón enriba da lámpada, creando atmosfera. Sombras chinas na parede, o sabor do xarope. Nos teus brazos quedar dormida como un koala. O soro umbilical. A pesar da tose, inxerindose no eco, xamais quebrábamos. Non detíamos o folgo, respirábamos dun mesmo pulmón, con idéntica cadencia, ensaiando a cura de todas as curas que estaban por vir. A unha noutra, éramos o desafío. Os domingos na mesa faltaba o teu prato. Ás veces tomas unha infusión coas pílulas. Antes cría que xa comeras mentres cociñabas, que esa era a decisión. Como se se puidese elixir o tremor do mesmo xeito que a roupa. O baleiro non é unha alternativa, simplemente sucede. Oxalá puidésemos escoller o tamaño da nosa fisura.
o grosor da agulla disposta a traspasar. É grande o abismo. É grande o abismo. É grande. De mans collidas, flotamos na enfermidade. Coas súas garras esgaza aquela que fomos e xa non regresa máis. Mutamos en síntoma que chega para permanecer no invisible do corpo doente. É triste que sexa nos intuirse rachadura o nome dun vestixio que devora dentro. Gritamos con ansia. O noso veo volvese invocación, ondea todo o centro matriz. Desde ali, propágase ata un novo planeta. Resoa nos corazóns que viven. No clímax do inverno, observábamos a ría desde o dormitorio, nun fogar con xardín, preto do dique. A cartografía dos barcos foi a nosa estampa. Apertábamos sentindo as cóxegas do pelo, o recendo mariño nas dedas, que chegaban como pingas de auga para deterse nas miñas, naquel respirar acelerado, tan contagioso, tan real. Non tiñamos estirpe nin cobertura, ningún remitente agardaba do outro lado do cosmos. Estábamos fronte a fronte, fusionadas tal cal gaivotas sobre o abismo que aprenden a pillar nun amor, en analepse. A ruptura sofren as margaridas anaco a anaco. Quéreme, non me quere. Quéreme, non me quere. A par, a sorpresa do azar viraba nos vestidos. Quéreme, non me quere. Quéreme, non me quere. Daquela, criamos na eternidade desde unha cama de 90. Tomábamos o íntimo nunha palabra de orixe entre segredos, na amizade que confesábamos a hora do patio. Quéreme, non me quere. Quéreme, non me quere. Nun papel de cadriños azuis, iniciamos a revolta. Cartas que custodiar en caixas de música. O apego nun sobre con olor a mandarina. Desexaríamos unha bola de cristal para reter esa emoción. Algo delicado que impacte ao fundir, un golpe limpo no medio e medio do apoxeo. Eras ti quen anunciaba os magnolios, mostrándose nun intenso fucsia na horta. Coa cámara seguías o seu movimento, a visa xirando na extraña casualidade. Encontrarse no compás preciso, na cadencia precisa contigo, un modo de conxuro. Sempre existirá aquela fascinación. Logo apareceu a fractura, as ramas desprendéndose ata caer. Ninguén gravaría xa, febreiro, nestas pupilas, radiografía da perda onde resoarmos a modo. Descubrimos entón que os pétalos choran. Eles tamén detectan a ausencia. A eles tamén me dirixo. Desde aquí percibo o eco dos paxaros que atravesaron as pálpebras totalmente as cegas, estendéndose en dirección ao incógnito. O seu canto reverbera agora como un indicio sagrado. Son eles, habitantes da escuridade. Están a voar. Quería darlle as grazas a Noelia por confiar en min para vir hoxe aquí para recitar os seus poemas, iso que non nos deu tempo a preparar moito. E confiou igual. Sobre todo porque a súa poesía como a súa persoa é auténtica e honesta, e iso non está moi en boga últimamente. Moitas grazas. Eu quería agradecervos tamén a vos estar aquí hoxe, ademais, non, que ás veces é tan complicado poder chegar aos sitios, estamos a tantas cousas á vez, entón, pois, escoller estar aquí tamén, e moitísimas grazas. Non quería agradecer a Blas, que está aquí tamén, que xusto o outro día, bueno,
fixemos un proxecto maravilloso que está facendo el sobre as xigantes, non, os xigantes, e que parte tamén, non, da visión, porque son fotos, non? E outro día fixemos aí un percorrido moi bonito polo xardín de Castrelos, no Pazo de Quiñóns, e sacou unha foto super bonita, que, bueno, que quería agradecer que estuvera aquí tamén el hoxe. Graciñas.